Queremos Galego é unha plataforma cidadá conformada por entidades de diferentes ámbitos e por persoas a título individual que nace da vontade de articular unha ampla resposta colectiva a prol da lingua propia do noso povo, o galego. Este ano o lema para celebrar o Día das Letras Galegas é Galego Vivo Galiza Viva. No seu manifesto reivindican que o goberno se comprometa a promover o uso do idioma, que se garanta o ensino en galego e a oferta en galego de contidos audiovisuais, así como nos servizos públicos. O ano pasado subiuse, pasouse unha barreira que ninguén esperábamos pasar nunca, que a equiparación xa ou probablemente a superación dos galego falantes, español falantes ou dos galego falantes. Eso, é, xa, eso marca un hito e o declive continua e entonces concluímos que o servicio de normalización lingüística dos que nos gobernan quer dicir servicio de extinción lingüística porque eles están moi ufanos, moi satisfeitos dos seus resultados Se o idioma vai para baixo quere dicir que o objetivo da normalización lingüística é a destrucción do idioma a desaparición Ademais, o 17 de maio sairán autobuses dende Agudiña, que pararán tamén en Ourense para acudir a manifestación do Día das Letras Galegas en Santiago de Compostela.